Eu vou cubrir bot. Ti se queres cubre a parte de arriba da jungla. Vale. Vou cubrir a parte de abaixo. Merda, é que estaba mirando Igual. unhas builds. Sabes, porque fai tempo que non xogo con esta. Non veo nadie. Ahora os embades son raros, non se fan tanto. Xa, A Will full AP. Ti píllate todo AP, porque total, que vas facer máis que eso? nada, pero vou mirar aquí o que se suena facer, sabes? É que dependo. Morgana depende totalmente do que Nada, te a ver, queiras facer. máis ou menos o de sempre. O Liandry, o Zonja, e despois, bueno, relay e así. Para ralentizar. Mm. É que vai moito Pero en gustos, Sabe, pero sobre todo ter velocidade de habilidades. Sí, eso sí, para tirar antes a Q. Pero Como tamén te podes facer como a Singed, máis tanque, con máis vida. Objetos que den vida e AP. Depende. pero co Liandry e co relay O relay son xa... objetos Sí, xa dan vida, sí. Hostia. Que hijos de puta, tío. Non contaba con eso, botei nada. Eu non botei ningún flash, No, eu tampouco. Bueno, botei prender, va. Pois nada, hai que esperar que veña a oleada e xogar máis atrás. Isto tamén era previsible, que non lo podían facer, Aí está, jódete. Que pena. Merda. O minion. Minion, hostia. Podemos aproveitar para pokealos, Merda. Non me pillas. Ti atrás, Sí. Pero te paso, tamén te tiro algo, sabes? Ao mellor están aí, Non, sí, pero non te metas aí. Mira, están. Claro que están. É que ao principio vou ter pouco daño, porque o Veigar... Xa, pero por iso xe dixen, en plan, ahora mismo non é o momento de atacar, hai que farmear. Sí, home, sí. Merda. Imbécil. Onde están? No, pero non me tires eso, joder. No, non te acerques tanto, animal, que non te lo fla. No, que faces? fixo olla. Claro, pero ti non me tires eso se non ves que... Pa que? O sea, ti estás a moi pouca vida. Ti xoga detrás miña. No, quédate. No, vou comprar a lágrima, tranquilo. Que me fai falta a lágrima. Para ter maná. Non puxean tan rápido, se están puxando lento. Acho que me dá tempo de sobra. Vaite a base ti tamén, que eu xa estou chegando. Vaite a base. Pero por que non vas a base? No, espero por ti. Pero non fai falta, vaite, que me dá tempo a chegar de sobra. Que busca vaqueado. Pero que dá igual, que me dá tempo de sobra. Non ves que ni siquiera están na torreta, vaite. Pa que quedas aí? Espero. Bueno. A ver se o pillas. ¡No! Tuvo que tirar barrera, tío. Que putada, tío. Quedou un toque. Se lle deras a Q estaba muerto, Bueno, fallei, non? Que vou facer? Nada.
Agora se está. Ei. Ti aos minions non lle toques, a poder ser. Porque senón... Pero que eu teño que cargar o meu Ah, objeto. eso sí, ese objeto sí. Claro. Tes wars. Aquí tes wars. No. Vale, entonces Teño un guard. vai Tiene a que base. estar aquí, Vale, vai a base, non hay problema. Que? No. Ah. Que volvo a vaquear, Metinlle eso na torreta, vaqueo. Se está hai que xogalo con calma, pero... Ti a Q intenta asegurala cando vexas que sí ou sí lle dá, sabes? Non a tires por tirar. En plan... Sempre que teñas Escoita, guardada é mellor. Escoita. Que? Eu non a tiro por tirar, pero... A ver, hai algún momento que... Non, Se xa, teño xa. moito máis... Vou intentalo. Xa. Vale. No. Merda. No! Merda. Hostia. Joder. Nada, tengo que marchar. Nada, deixa, teño Lle que dou. marchar. No, la verdad que no. Teño que marchar, cuidado. Non te acerques. Ven aí o outro, Intento con él, eu non teño vida, non me arriesgo xa. Intento con él, que ti estás con bastante vida. O carry, eso sí. A ver si das a Q. A ver. Aí. Aí. A ver se das a cu, hijo puta. Bueno, porque hasta ahora non deras unha sola, podía ser que... Que capullo, perdón. A ver, iba cambiando reto, a mellor... Eu que sei. No, Merda, fallei. a verdade é que eu era o que pensaba, en plan, tiro ya a recta tal, non sei que, pero bueno, iba tan acojonado que estaba claro. Nah, estaba jodido. E esta que é, Sí, en eso intento. Ah. Vale, para atrás, cuidado, que venga outra. Vale, por lo menos ahora teña ulti. Guardeo aquí. Que este tipo tarda moito en... Tarda bastante en escalar, Claro, pero é o que temos que facer, tío. Xa, eso sí. A outra está escondida no seto, Non sei se é neste ou no da baixo. Sí, non No da baixo. Probablemente no da baixo. Sí. Mira, ponte aquí no medio para que os minions non avancen tanto. No, Non te preocupes, para eso temos eso. merda. Joder. Para eso temos eso, para escapar. E o que pasa é que están xogando tan aquí que, claro, ahora mismo... Uf. Aí está. Cuidado, que se che pode tirar. Que é o que quere. Para atrás. Non das, sí. Bueno, quedou a nada de vida, tío, que putada. Que putada, Ainda non nos chega o daño, pero bueno, anda cerca, Xa non anda tan lexos. Claro, ti tranquilo. Ti vai farmeando. Vamos facendo pouquiño a pouco. Quedou a pouquísimo, quedou a pouquísimo. Ao mellor tínhamos que haber traído o doble prender, como putos animales. De que lle den por...
Escoita, pero esta innovación, a tipa, eu estaba jodido e botei esta innovación e non me quitaba nada. Eso é verdad, sí. Quitacho bastante daño, 30% creo que é. Claro, digo que é útil. Sí, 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 sí. E sobre todo pa allí, porque eu dixo pa allí porque claro, ese sí que nos jode, eh. Cuidado. Cuidado que está aquí, Sí, sí. Pero que quería... Bah, o gordo, sabes? Ti tiralle merda, tío. É que non chego. Aí está, ves? Que non este cómodo. Non lle quitamos casi nada. No, A que hai pero que matar é o carry, non? A que lle hai que tirar todo é o carry. merda. Claro, Leona quita os Kaku. Aí está. Toma polo cu. Che pasou, amiga. Aí está. Oh. Buenísima. Hai que apurarse a irse de aquí, que ven G. Para arriba, tira para arriba. No, non viña o G, mierda. Merda, tío. Estaba No, un toque, tío. é que estaba xa, pero bueno, igual, Vale. antes que nos maten. Dejo. Uxía. Si, aí vou. É que vin allí facer o dragón, tío, por eso dixen, buf. Por se acaso. Pasa que apareceu Kha'Zix. Damos pillar unha placa? Creo que sí. Pero rápido, Sí, temos tempo. Ahora, xa está. Bueno. Vamos. Bueno. Aí está. Va, está ben. É unha pena, porque podemos haber matado, tío, que putada. Xa, tío. Podíamos haber matado, pero bueno, da igual. Sí. Vamos 2-12, Vamos ben. Si, o equipo vai ben. Comprome esta merda e volvo. Como jode o farmeo, que non é fácil. Porque estar unha línea de 2, a verdade, é máis fácil en mid, Home, claro. E un ADC tamén pode pegar máis tiros. Ti tens que calcular as Q para Sí, poder sí. stackear. Claro. Pero, oye, a este van a matar, Eu avisei, que conste. Mas non podo avisaros, tío. Puxea. Pero, tío, por que se pelean? Se avisei que iban todos, é que non o entendo. De verdad, que xente máis estúpida. Van vir, Vámonos. Vámonos. Xa está, quería a placa. Non sei, ao mellor vaquearon, non te creas ti que... Ven por línea, ves, vaquearon. Bueno, guardiar, Sí. Está aquí. Aí está. Non está que é eso, creo, ou si? Mierda, eso non te o salvado desta, creo. Vale, metí outro stun aquí. No, vaite. Hostia, que buenísimo. No, buenísimo. Aí sí que non deu feito nada. Hostia. Benji. Sí, xa vexo. Buah, foi buenísimo. Sí que foi. Solo quería Aku de aí. Chaval. Ten cuidado que lle é capaz de meterse aquí. Bueno, non creo. Está baixo, Sí, está. Que fai o Vel'Koz aí? Ai, me cago en Dios. Sí que foi boa, sí. Pero este G é malísimo, tío. Que horror de fulano. Que horror. Debe ser moi malo, non? Que fixo aí?
Joder, Vel'Koz, tío. Joder. Nah, vaquea. Sí, non me queda outra. Onde se foi meter, joder? Mira que lle salvei a puta vida. Porque lle viña o carry. E iba a matar, E ainda así... Aparece o timo por arriba, tío. Tamén a mala suerte, que hostia facía o timo aí. Hai un guard aí, Se o queres quitar, digo. Adiós. Puta, eu... ¡Oh! Está. É como me levaches ti se lle tirei a ulti. Ai, carallo. É o W. Joder, pero a ulti... Bueno, sí, debeu quedar a un puto toque. Joder. Sí que debeu quedar a un puto toque e matou un tic da W. Que putada. Bueno, a ver, non lle podo facer nada. Ah, da igual, está ben. Bueno, Cando eso espera tamén ao meu ataque. Para non fallada, sabes? merda. Matoume. No, xa, e agora mátame a min. Buah, menos mal que non fallei, tío. Pírate. Xa, neso ando. Se non o ves claro, non lle arriesgas. Mira o puto timo de merda. Pero estou vaqueando. Buah. Adiós, timo. No. Sí, morro. Polo cu. Buah. Esa foi... Home, eu sabía que se me viña iba a morrer, porque o timo, digo. Porque foi gratificante esa muerte. Sí, digo, toma polo cu. É porque non teño zonias aínda. Se chegou a ter non morría. Mira o que che digo. Buah, aí sí que era placer absoluto. Hostia, aí era dicir... Outplay desos. Sí. Pero vou non facer ahora. Faltame un pouquinho. Para a seguinte vez teño. Por lo menos a parte inicial do Zonias. O ítem que vou facer agora é o Zonja. Claro, é que é moi importante. Además, é ras. Sí, é máis co equipo que teñen. Un Master Yi, a Kali e tal. Hai que facelo. Ten cuidado que che van, Oh, que pena. Oh, Estaba muerta. Joder, vaya que se me fixo, tío. merda. ¡No! ¡Que non a mato! Bueno, tío, no! Bueno, igual. Ahora se está. Ben timo. Non ven, non creo. Sí que ben. Que vamos, está no medio. Vamos puxear. Eso intento. Puxea. Eso intento. Vale. Tem que sudar a puxear, Vale. A ver, estamos aquí. Bueno, xa está aquí a Kale. Con este sí que hai que ter cuidado, que non sei o que ten. Vale, vámonos. É que non pode ter a ulti e todo e... Sí que nos mata. Non le va a aprender. Esta innovación, Sí, eso sí. Eso sí, pero bueno, que non sei, como non sei o que ten. Vámonos, veña. É que teño Pozonia, está como os huevos non o comprar tendo, sabes? E volvo. Pídate. Vale, ti queda se queres. Yo cubro a línea. Vale. Está Maestro Yi aí, Pues cuidado, Cuidado con él. Xa. A ver se te debe a tirar ya ulti e tal, pero non creo. Puxo un guard. Non? Ou parecía que o puxeran. Puxe nuevo. Ah, vale. Estou volvendo. Ah, que merda. É que anda facendo emoticonos esa tonta. Nada. Non creo que se tire, pois ya trampa. Hai que puxar e tirar a torre, Sí, tiramos ya agora xa. Aí está. ¡No! ¡Puta!
Que pena. Pero xa volve a ter a ulti. Se tirou fai nada diante nosa. Ah, tío. Pero como non morreu, tío? Porque tirou a ulti e eu iba a lle dar como meña a Q. Pero tirou a ulti e escapou, tío. Ah, Master Yi, cuidado. Vámonos. Iden polo Q. Mira, vámonos. É Master Yi, a ver, nunca se sabe. E aparte venga outra, fíjate. Mira, Hostia. Cuidado. merda. Sigo. Sigo. Bloqueada. ¡Ey! Ah, qué pena. Escapa, puta. Vale, va, aquí polo cu. No, pero eso non me tires a lo loco, que tampouco sirve de nada, sabes? No, que me teño que ir. Botei cho e vou. Vale. Eu tamén me vou. Que pena, tío. Que pena que... Guau, Ima, Hostia, acabo de safar. O Master Yi por detrás. Safar, chaval, Ima. Non lle durou nada a trampa porque levase a merda esa de antiletalidade, sabes? As botas esas de magia. Antimagia. É que notei moito que a trampa non lle duraba nada, tío. É polas putas mercuriales. Está Maestro Yi en bot, Xa. Pero non pasa nada. Xa se vai ir dai fijo, Estou vaqueando porque non ten oleada, claro. Claro. E non nos mata, de todas formas, o Master Yi ese. Creo que non. Stacks. Teño 200 casi. Teño 500 de AP. Non é moito aínda, pero... 69 de P. Faite o rabadón agora xa, Despois do Zonia, sí. Claro, faito hora xa, Sí, Porque agora... che duplica o porcentaje do AP que teñas. Vamos a facer o Drake. Ou que? Podemos. Pero bueno, espérate, timo. Bueno, non. Espera. É que nos, Bueno. é mellor non o facer porque aparece Master Yi. Bueno, a ver, están top. No. Vamos a bot. É unha burrada, Para aparecer alguén por aí quitárnoslo. Xa. Pillo este, A ver se o das jodido. Toma por culo. A puta seta, tío. Cuidado. Nada, igual. Non me mata coa seta esa. Ahora vaqueo. Ven alguén, Vin viro carry, Xa. creo. É que temos as botas melloradas. Teño que facer eso antes, creo. A ver, vamos po dragón. Se ven o... Vou co jungla. De camiño carai. A ver, este personaje de late, máis late que este, poucos teñen, a verdad. Hostia. Claro. Kaylee, quizás. Os de stackear son super de late. Sí, claro. Como Asus, sí. Claro. Sí, totalmente. Podemos ir con esta xente tamén, A ver se vai a suerte de cazar a alguén. Pero é que este corre moito para min, tío. Non o pillado. Buah, Para mí. joder. Corre moitísimo, tío. Como corre tanto? Vamos a bot. Sí, o Timo, que está mal posicionado. Pero, tío, non me quites toda... É que eres imbécil. Tamén che digo, que me cago en Dios. E agora quito o farmeo tamén. Joder, colega. Hostia, foi todo o puto daño e xa van 3 kills que me quito. Ola, hostia, morrín. Ai, no. Bite. Xa, non é xogando. Non andes cerca a miña, a ver se vai haber algunha merda. Tío, é que é a terceira vez que mo fai, É a terceira vez que me fai de quitar unha kill que está asegurada xa, joder. Eleva 14, a donde vai, hijo de puta? Bueno, está a tope o tipo. Non xa, pero joder. A comer merda. Joder, o daño que me fai a puta caixa. Sale o varón, Sí. Podemos ir, pero bueno, teño que recuperar vida. Bueno, en bot, cuidado, que tamén... Bueno, sí, que queden polo cu, vamos agora.
No, eu vou ir a bot, É que non fago falta aí, a verdad. Non vou dar coberto esa torre, pero a seguinte sí. Vale. Está aquí o puto Master G. Eu teño zoña xa. Sí, eu tamén. Que falta aquí? Estaba por aí, pero non sei onde se meteu, Ah, mira onde anda. Bueno, está morto, creo. Porque esa tamén vai fedeada de carallo. Bah, creo que se acabou xa, Pero, tío, é que me quitaba outra vez. Ai, me cago na hostia. Este tipo é un fillo de puta. No, é que... Un 7, chaval. No, é que saltaba o cabrón, Vámonos, vámonos. Que se foi o payaso ese. É que non sei onde ven, a verdad. O sea, ahora mismo deleteo. A él polo menos, e ao Carry tamén, Eu tamén. Sí, sí. Isto está ganadísimo, tío. Vamos 14-47, tío. Está o. ¡Ah! ¡Que sobrevive! ¿Qué me estás contando? Ah, no, no, menos mal. Buah, que paliza. Nah, é que xogaron ben tamén os guiris. Pero bueno, nós íbamos ben, que é o que importa. Nós na nosa línea... non estuvo mal, No. A ver, é que ao principio somos moi débiles de Dios. Aí é o que dicimos, non temos que arriesgar nada ao principio. Claro, pero ainda así, joder, mataronche a ti unha vez e despois mataron a min, pero baixo torre matei a outro e aguantamos, Sí, sí, sí. Sabes, que non nos ganaron a línea a pesar de que o noso equipo fose ganando. No, no. Que decir, non nos carrearon, estuvamos ao nivel do equipo, joder. Pero, Leona non fai daño, ou dixo Leona, Morgana non fai daño ningún. É que o seu máximo daño é meterse entre 3 ca ulti e aplicar os tics da ulti aos 3, entendes? Se non claro, se non consigues facer eso na partida non faz moito daño, normalmente. Que queres xogar? E Veigar agora, que empezaba a ter daño, acabou a partida, tío. É que isto tamén me jode. Joder. Xa. Unha putada. Non,